estamos no Mesón Lubre, vouvos explicar como se fai a os flamenquines de cocho celta. Man rellenos de xamón de porco celta e queixo de arzúa. A carne que utilizamos é presa pa rellenar, presa de cocho celta tamén. Ovo, fariña e pan rallado. Pa acompañar o que é a decoración vamos utilizar uns fideos de arroz chino e unhas castañas caramelizadas con un pouquiño de viño mencía. O que a tapa estaría terminada. Estamos no Mesón Lubre, estamos coas séptimas xornadas das tapas. Esta consiste en flamenquines de porco celta con xamón e acompañados con castañas. E recomendámoslo tomar con viño da Ribeira Sacra. Nada, que pasen por aquí cando a probalo, que está moi bon, con porco celta da Fonsagrada.